punto, imos darlle unha volta tarde, e para iso preciso que me boten unha man. Non sei se vostedes, como a min, cando era crío e a praia, me temen auga. Mollábame así os poucos, e de súpeto ao meu corón aparecía unha alga. Tiña que ser verde. Lembran que eu collía esa alga verde e frotaba a pel con ela? Porque dicían, miña nai dicía, iso é moi bo para a pel. Eu, como era moi ben mandado, sempre o facía. Pois non estábamos, se o facían, non estábamos nada desencamiñados. Porque o que van ver agora mesmo é a versión moderna do que nos facíamos daquela. Iso sí, que é o bo? Que xa non temos que mollarnos. Andrea e Francisco, fixo por nós. Sabíamos do seu uso como abono, do seu uso na cociña, na alimentación, e tamén parece que ven de bello este uso das algas, non? Como cosmético, como beneficiosas para a pel. Cales son un pouco as propiedades das algas que temos aquí en Galicia? Bueno, as algas que temos aquí, con moitas propiedades antioxidantes, hidratantes, poden usarse como acidificantes nas cremas ou en este tipo de produtos. Falamos de algas que podemos atopar ou ben nas rochas ou nas praias, e logo xa máis no interior da ría ou en lugares que imagino que son paradisíacos como as Illas Cíes, non? Sí, dependendo un pouco do grado de exposición no que nos atopemos, atopamos unhas especies ou outras. Cales son as especies que teñen determinadas propiedades, por exemplo, hidratantes? Por exemplo, este de Codium tomentoso, que é unha alga nativa de aquí, que ten propiedades hidratantes. Tamén existe outro Codium nas nosas augas, que é o Codium frágile, que é un Codium invasor, que aparece mesturada con este tipo de alga, formando poblacións mixtas. Logo temos algas, pois, como as que vimos toda a vida, que teñen así como unhas boliñas, que se abrimos, ten un xel dentro. Non, que propiedades ten, por exemplo? Sí, este sería o fucus, tamén ten propiedades hidratantes, se pode extraer carraxenatos, alcinatos, todos estes tipos de produtos. E despois todas estas algas veñen mariscadoras, mariñeiros que as recollen, e as venden a empresas que as transforman e dan lugar a cosméticos, imagino tamén con diferentes usos e propiedades, non? Que beneficios se poden obter? Sí, así é. As algas poden ser utilizadas como axentes bioactivos na propia crema ou cosmético ou como axente estructurante, dando diferentes viscosidades ou con textura diferente, dependendo de unha ou de outra. Imagino que hai que extraelas con certo cuidado, non? Para non masacrar as especies. Sí, é moi importante ter cuidado neste tipo de recolleita, xa que o ano a seguir temos que ter a poboación recuperada, se queremos seguir aproveitando isto dun modo sostible. Pois xa sabedes, un novo tesouro que temos aquí en Galicia, descoñecido, pero que sempre estivo aí, e que temos que mantelo, hai que cuidalo. Eu con esas marróns non me atrevía, Dábame así un poquinho de luz, esas, mira, ao final tamén son boas.